Co paso a fase 1 da desescalada, o Concello de Cambados intensifica as súas medidas para velar pola seguridade e evitar os contaxios nas zonas máis concorridas. Unha delas é a Praza de Abastos. As tarefas centráronse en regular o aforo, informar aos clientes das medidas de prevención que deben de tomar e dotar as vendedoras con materiais de protección. A cada usuario da plaza repartimos guantes, plásticos, mascarillas e xel hidroalcohólico para que laven as mans antes de entrar. Temos o aforo permitido a máximo 30 personas, hai un persoal aquí controlando que este o aforo. Hoxe, o ser o primer día, a xente estaba un pouco confuso, pero bueno, a maioría da xente tomou ben estas medidas. Tamén pusemos o cartel das normas para que todos o vexan. Para regular mellor o tránsito dos clientes, o Concello sinalizou un percorrido. Deste xeito, os clientes entran por unha porta e saen por outra. Vai entrar por aí, vai facer cola, como se están facendo nos bancos, nos supermercados. Cando se chegue o aforo de 30 personas, pois non se poderá entrar máis, a persoa dirálle que faga a cola aquí e accederá a todos os puestos, o puesto que queira mercar cada persoa. E despois, cando salgan, pois teñen que salir por esta porta. A pesar das dúbidas xurdidas no primeiro día na praza, dende o goberno local destacan a implicación das praceiras. Pois as vendedoras están concienciadas na seguridade, entenden que a seguridade sanitaria é o primeiro, entonces eu penso que nós pensamos, falamos con todas elas, e elas entenden que ten que haber un mínimo de personas porque non se poden apelotonar todas dentro, están todas de acordo con estas medidas sanitarias. Dende o bipartito matizan que estas accións son necesarias para seguir mantendo as medidas de protección, mostrando a súa confianza na conciencia sanitaria dos cambadeses na loita contra o COVID-19.